A seguir vou ler un texto que forma parte do libro Ambaixado o vinagre eh, de Xosís Martínez Pérez, lóxicamente. Refire Manilio que a ave Fénix vivía un ano platónico enteiro, isto é, o ano que se correspondía co tempo que tardaban o Sol, a Lúa e o resto dos planetas en volver a súa posición original, 12.994 anos dos de 365 días, segundo o meticuloso cálculo de Tácito. Cumplido o ano platónico, o ano magno, repetiría esa historia universal e así sucesivamente. Para o xilandeiro autor dos anales, sen embargo, a ave fénix e do universo e espello onde se reflita a historia vivía só 1461 anos, casi un 9% menos. Sempre me preocupou a duración das cousas vivas ou mortas e ultimamente distaio-me atopando fenómenos que están relacionados con número 9, novenas, treboadas que duran nove días, anatemas que esperan nove séculos para levantarse, o patriarca Tenágoras e Paulo VI, un día antes da clausura do Concilio Vaticano II, puxeron fin ao anatemas como un gador co que se fulminaran de maneira recíproca a sigresa sortoosa e occidental en 1054. Os nove minutos que tardou o filósofo Nausífanes en experimentar o seu primeiro orgasmo múltiple, que o pai de Schumann só tardara nove segundos en decidirse a publicar os primeiros libros hermanos en edición de Peto, ou que, precisamente, fos un nove de setembro cando o Pío noveno, reparaba en que as 2.781 illas japonesas sumadas daban a cifra de 18, duplo de 9. Para min, que esta inquedaza obsesiva comezou co descubrimento de que tanto a estación da vaca como a da muller dura nove meses, coincidencia que me deixou perplexo. A perplexidade iría aumento cando, pouco despois, nove días para ser exactos, lía que no Levítico se aconsellaba a muller empreñada a do santuario 40 días e paría neno, e sesenta días se daba a luz unha nena ser máis impuro. É posible que influan no favoritismo que os atributos sexuais masculinos teñan un perfil con forma de nove. O innegável é que a discriminación existiu e permanece con certos matices. Para a miña sorte son home, e non paro, nin tampouco paro de atopar andrómenes relacionadas con maldito número. Sei que é tan difícil acabar o inventario como clausurar unha relación de dependencia, e que despois virán as historias que teñen ao cinco como protagonista e fixaríme logo nos dous, nos tres, eh, mentre tanto, estou ocupado e se si dou con algún outro número en algures, tomo nota para máis adiante. Esta mañá anotei a frase de Benjamín Peré, compre ser dous para ser tres, enunciado ambivalente que igual me serve para algo.